Ano de descargas no Porto de Muros, a lonxa rexistrou un maior número de kilos de peixes que se poxaron no que vai de ano, deixando números positivos. O marisqueo soe ser a actividade máis produtiva e significativa en Muros, pero os pesqueiros tiveron moito que dicir neste 2025. A lonxa local rexistrou un alto número de descargas de diferentes especies de peixe, algo que a confraría recibiu cos brazos abertos. Temos a sorte que houve unha época aí que descarregaron aquí varios cerqueiros, entón aumentache moito o volumen na lonxa, e tamén tuvemos algúns arrastreiros que tamén estuveron vendendo aquí, entón va xuntando unha cousa con outra e ao final, pois, salvase o ano. Descarga de peixe que soise normal, pero que este ano deixou máis cantidade de recursos variados na rula Muradá. É habitual, unhas veces máis, outras veces menos, pero si hai uns cuantos cerqueiros que traballan aquí abaixo, descargan aquí e venden aquí, e cos arrastreros igual. Nós temos, ahora mismo entra a Porto todos os días só un único arrastreiro aquí, pero se coincide, pois que, imagínate, estes anos atrás hubo pota, entonces pescaban aquí cerca, e había barcos que entraban aquí e facían a venta por aquí, entonces a nós axúdanos un montón. Algo que nas últimas semanas xa non se volveu a dar. Ahora mesmo non, está entrando un arrastrero e, de feito, suele ir vender a Ribeira, vende aquí parte, pero suele ir vender a Ribeira. Aquí únicamente, xa che digo, cando entran barcos que fan venta directa, porque ahora os barcos estes que van a pota, se hai pota, estes prácticamente todos fan venta directa, teñen un acordo con algunha congeladora ou con algunha distribuidora, entón teñen patado o precio, entón fan prácticamente todos venta directa, entón se entran aquí, pois pasan a venta por aquí. E apuntou que este ano máis cerqueiros descargaron no Porto de Muros. Cando entrou aquí o bocarte ese, todo ese bocarte que entrou, pois sí, había tantos cerqueiros por aquí que entraron, bueno, a maioría entran en Portosín, agora tamén en Porto do Son, que tamén, como ten os barcos, tamén ten barcos afiliados, pero tamén entraron aquí, entonces eso foi bo para todos. E pois tamén hai épocas que sí, que ya aparece aquí xurelo, e pescan aquí na zona esta, entonces tamén entran aquí, e iso cos cerqueiros. Os arrastreiros, evidentemente, depende. Estes anos atrás tuveron pota nestes meses, entonces entraban aquí. Ahora mismo parece ser que non, entonces a maioría, eu cando digo os arrastreiros estes son prácticamente todos son armadores de aquí, pero son barcos que teñen bandeira portuguesa, entonces están traballando na costa de Portugal. Son barcos que traballan por fora das 12 millas, entonces cando están traballando aquí nesta zona sí que entran, entonces fan a venta aquí. Sen embargo, nestes momentos non se rexistraron novas descargas destes barcos. Por agora, o 2025 está a ser positivo para a confraría e agardan pechar o ano con boas cifras.